acompañar, como solo somos dous, se non podemos traer un grupo de gaitas para tocar coa requinta, vamos a tocar con outro instrumento de percusión moi pequenino que se chama... Outro instrumento de percusión que se chaman as tréculas. Vedes que son dúas tabliñas pequenas que así non van nada, tocas así. Tocaránse así, vos que crees? Sí, así nada máis. Eu creo que non, mira, metemos un dedo polo medio e agora decimos así, pero con esta man e miramos. Digo, hola con esta man e xa facemos un pouco de música, verdad? Só dicindo hola, nada máis. E agora vamos a tocar unha peza de requinta acompañada das tréculas. Vos tedes que facer o que fai Oli, que é 1, 2, 3, a ver cas palmas. 1, 2, 1, 2, a ver. 1, 2, agora vos sois, está ben. E agora temos outro ritmo que é a sota. Que a sota fai taca taca tan tan. E di unha cousa que di Ana come pan, Ana come pan, Ana come pan. Entonces nós temos que facer raca taca tan, taca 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 taca tan. Ritmo que é o
máis marchoso de todos, que é o paso doble. Por que se chama paso doble? Porque cando se baila, danse 2 pasos. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, como se foran os militares igual. E este é o máis fácil de acompañar, porque tan, taca, tan, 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 taca, tan, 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 taca, tan, tan, tan. Eses son os 3 ritmos que tiñamos aquí. Pero despois fomos importando outros, como é o valse, que é igual que a xota, pero máis lentiño. E despois chegou nos outro, que é o máis moderno, porque ten moitas similitudes co que se toca por América Latina e demais, que as rumbas, e son as rumbas. Na nosa tradición fundamental, despois hai outros moitos, pero que son variantes deses. Eses 5 son os importantes. Quen se acorda deles? O primeiro cal é? Non. Ay, canta como más subido,